deixaron de ser relevantes no sector, aínda que é certo que a construcción naval sobrevive en nichos de calidade moi particulares, en grandes astilleros europeos. Fincantieri na construcción de grandes transatlánticos, os astilleros alemáns especializados tamén en determinados tipos de construccións moi especializadas, restos do sector offshore, en Noruega, que ahora pertenece, STX comprou o gran constructor offshore noruego. É dicir, é unha situación na que Europa caeu pouco menos que na irrelevancia, aínda que se defende na construcción naval moi especializada. Que ocorre na construcción naval militar? A construcción naval militar ten problemas porque a taxa de reposición de efectivos é baixa en todo o mundo. O sea, a crisis non é unha crisis de España, é unha crisis global, tamén española, como todos sabemos, pero é unha crisis global, e todos os países pensan moito gastarse $1 en un artefacto militar, en unha unidade militar. E entonces, que ocorre? Pois que a crisis do petróleo, por exemplo, está retrasando operacións de compra posibles de países do Golfo, por exemplo, a operación das fragatas saudíes ten algo que ver coa caída do precio do crudo en todo o mundo, e hai escasa reposición no sector naval militar. No sector naval militar, ademais, hai un problema, e o problema é que Corea, que ten Hyundai e Daewoo, os máis grandes asteleiros do mundo en este momento, e tal vez os máis eficientes, non só se van dedicar á construcción naval civil, sino que, por orden do presidente Park, queren entrar na construcción naval militar. Eu teño aquí, o leín no periódico Korea Times, no ano 2015, na versión en inglés, dice que van a abrir un novo centro especializado que se chaman DSME, especializado en buques de guerra, que eles consideran pola súa potencial contribución á economía creativa un dos obxectivos preferidos do presidente Park. O dicía o presidente Park no Korea Times 2015. Bueno, que ocorre con este centro especializado? Vai ter unha escola de enxeñería que vai dotar de personal especializado en construcción naval ese centro. E cando os coreanos fixen un obxectivo, é tremendo. O sea, eu creo que a construcción naval militar, DSME, vai ser un potencial competidor moi grande. Esa situación xeneral do sector naval así visto moi por arriba. O sea, gran parte da carga do traballo, se quedes os 200% en detalle, concentrada en Asia, nos países de Asia, Europa cada vez máis relevante na construcción naval civil, e na construcción naval moi especializada. Europa refúxese no segmento offshore, ten asteleiros cualificados en Noruega, no segmento offshore, Aker, que agora pertenece a un constructor coreano, STX comprou Aker, Daewoo tamén está presente en Rumanía no asteleiro de Mangalia. O sea, os coreanos están tomando posicións en Europa, e na construcción naval militar escasa taxa de reposición, co peligro da emerxencia desta nova unidade en Corea. Esa é a situación general da construcción naval no mundo, diría eu. E la situación de Navantia, o sea, de España en este momento, de nuestros astilleros militares, ¿cómo estamos entonces? España representa ahora mismo 0,1% da carga de traballo mundial, o 0,1%, o sea, é irrelevante realmente na carga mundial. A construcción naval militar interna ten dificultades, porque as fragatas F-110 famosas nos acaban de orzamentar porque, claro, ahora mismo todos sabemos a situación económica en España, e claro, en Ferrol vemos que é unha necesidade porque nos daría carga de traballo, pero en moitos sitios de España dicen, oiga, en vez de utilizarlo unha fragata e gastar aí 1.000 millóns de euros, pues gaste usted en outras cousas. Claro, porque ¿cuánto es el gasto de unha fragata? Unha fragata... Non sei exactamente a F-110, pero sobre 1.000 millones. Algo máis barato, penso eu. Lo dejamos en 800. Entre 700 e 1.000 millóns, calculo. Más o menos, sí. Entre 700 e 1.000 millóns. Bueno, entonces, bueno, lógicamente, coas circunstancias orzamentarias que hai, pois hai moitas presións para que eso non se produza, non? E entonces non o vemos como unha necesidade, pero en outras partes de España o ven como... O sea, non quero meter a política aquí, pero se hai cambio político... Non vas a tener que meterla. Ainda se verá con máis dificultades. Sí. O sea, hai que ser realista e esta é a realidad, non?
E entonces Navantia acaba de ganar o contrato para Australia, que é un contrato interesante, ese contrato dos dous buques de aprovisionamento. É un contrato de 500 millones de euros, sí, máis ou menos. Sí, ¿no? É un contrato que, millones. sí, na miña opinión, inflaron os datos, porque eu non conozo claramente as especificacións desos buques, pero recollendo as notas de prensa, non se dice na nota de prensa que colleu aquí, Diario de Ferrol, que dá 3 millóns de euros o contrato, 3 millóns de horas. 3 millóns de horas. Bueno, eu non sei canto traballades vos no vosso convenio colectivo. 1.800. 1.700. Bueno, se ti divides 3 millóns de horas entre 1.700, che dá que dá traballo para 900 homes durante 2 anos. Iso é moi fácil de facer, fago a conta aquí, divido 3 millóns de horas entre 1.780, que me parece que é, e iso dá traballo para 900 personas durante 2 anos. Se dice que vai dar traballo en picos durante 3.000 personas, pero ese é un pico. A media, ao longo do ano, é un contrato que non está mal, é un contrato que pertenece, digamos, a segmentación que debe buscar Navantia, un contrato de segmentación por calidade e non por precio, ese contrato, Despois falaremos de outros contratos de Navantia, pero ese contrato é un contrato, digamos, na área natural de Navantia, de actividade. E, bueno, é un contrato interesante porque dá traballo para 900 personas durante 2 anos. El de Australia. Os dous buques para Australia. Os dos dous. Si son 3 millóns de horas, que eu estou falando por novas de prensa. Si son 3 millóns de horas, tendo en conta a carga horaria que ten o convenio de Navantia, eso dá para 900 personas durante 2 anos. É dividir 3 millóns entre 1.780... O contrato dos 2 horas o plantexan en 4 anos, Sí, bueno, pero... Un duraría 41 meses, me parece que o primeiro, e o segundo 50 meses. A carga de personal é máis baixa, porque se repartes esa carga horaria entre máis anos, a carga de personal é máis baixa. Estes días, cando nos chamaba a prensa, efectivamente, hai esa confusión onde vai a dar capacidade para 3.000 operarios. E claro, ti cando lle explicas a un periodista, que desto sabe ben pouco, decimos, vamos a ver, a construción dun barco non van todos os gremios ao inicio. É dicir, o primer fito dun barco é o corte de chapa, veñen o presidente da compañía, o director, os militares, e se inicia un corte da chapa. E iso parece que, dende aí, empeza a contar o tempo. Pero, despois hai que cortar toda a chapa, hai que unila para conformar o bloque, despois entraría electricidade, estarían plomeros, etcétera, etcétera. É dicir, pode haber esa capacidade en picos, como decía Ramón, en picos importantes, pero non vai a dar esa capacidade dende o inicio hasta o final. Eu penso que ese número, Pepe, é fácil de votar. Tú dices 3 millóns de horas entre o número de horas anos de un traballador, 1780, che fago a división por ordenador. E sale a cantidad de operarios que interveñen que van a intervenir. Claro, durante un ano. Sí. E entón sale 900, supoñendo que foran 2 anos, che sale 900 operarios durante 2 anos. Bien. Si alargan a construcción a 4 anos, son menos de 900. Efectivamente. De media. Entón, este é un contrato importante. Sí. É un contrato na área natural de Navantia, que é a área militar. É un contrato que se pelexou moito, porque para eso se cedeu Canberra durante moito tempo. Agora vou falar un pouco de política. Os políticos aquí poñense medallas, pero aquí quen ten que obter a medalla é que o Canberra, que é un buque parecido, estuvo traballando coa Armada Australiana durante moito tempo, funcionoulles. E esa foi a mellor prova, a prova do alcohol. Vamos a hacer un igual que este. E en función deso tomaron a decisión. O sea, e iso é un mérito de que o Canberra funcionou ben. É un mérito de que unha unidade parecida a esta funcionou ben. Non é mérito de ningún político, na miña opinión. Eu creo que un problema que temos, Pepa, é que se vincula demasiado a actividade constitucional co ciclo político. Eu penso que o ciclo político hai que sacalo do sector naval, porque se non o sacamos nos vai mal. O ciclo, hai que deixar a política fora. Eu creo que os políticos teñen outra responsabilidade, que é definir a estrategia que ten que ter o sector naval para sobrevivir e para competir no mundo. Pero se o denunciábamos estes días... Facer un plan estratégico para decir a que se vai dedicar Navantia nos próximos anos. Efectivamente. E en función deso decidir o seu cuadro de personal. E en función deso decidir en que mercado operar un novo plan de inversións. E en función deso decidir que personal teño que ter para facer iso. Despois xa virán os contratos. Nos denunciábamos estes días, non? Pero hai que sacar eso fora do ciclo político. E non porque fora o presidente da Xunta de Galicia. Non encontramos ningún sentido que o presidente de Navantia veña dende Madrid a Compostela
a darlle conta ao presidente da Xunta de Galicia do contrato de Australia, cando non tuvo a dignidade, como decimos nos, de vir ao asteleiro de Ferrol a presentarlle aos seus traballadores, que en definitiva eu comparto totalmente o que di Ramón. Eu creo que os temas do sector naval debían de non ter nada que ver coa política. É dicir, porque realmente, eu digo, será pola calidad, pola forma de traballar os traballadores e os traballadores de Navantia, coa calidad que o facemos, que ademais este contrato, polo que nos comenta a propia dirección, se ganou pola calidad. É dicir, eu supoño que coñecederes polos medios de comunicación como o goberno coreano estuvo bastante enfadado cos australianos porque eran os máis baratos, ao final quedou Daewoo e Navantia, e se destinaron por Navantia pola súa calidad e polos traballos feitos aquí en Ferrol. É dicir, hemos demostrado unha calidad, unha maneira de facer ese tipo de barcos que ao final inclinou a balanza hacia Navantia. E por iso digo eu coincido tamén, está ben que defendamos, e o que pedimos sempre, que os gobernos declaren, teñen claro que o sector naval en España ten que ser un sector estratégico. É que ben. Sí, pero a veces non se demostra Claro, que... e hai que facer como tal sector estratégico un plan estratégico, Claro, un plan estratégico claro. para ese sector. E cando falamos das perdas, non? Parece que creou certa supuración no presidente Navantia cando nós aquí incluso lle pedimos o cese, non? É dicir, como se pode permitir que un presidente poida perder nun ano o que non fomos capaces de perder nos 4 últimos anos anteriores? Bueno, eu penso que aí está a periodificación das perdas producidas polo famoso submarino. Anda, el famoso submarino que no flota, ni que sube ni que baja, el perdas fiasco dese del submarino. Ese Bueno, fiasco. cando teñamos as contas xa veremos. Xa verás como vai Pero xa veremos. por aí. Eu xa anticipo, eu creo que é unha periodificación das compras, o sea, dos costes derivados das perdas dese submarino. Bueno, e tamén dá, lóxicamente, a perda de súa actividade. A súa actividade xenera perdas, porque tú tes unha empresa parada e os costes fijos tens que pagar, e entonces pois, é evidente que unha estrutura de costes fijos importante. Hablábamos, esto no dependerá también de la mala organización de la empresa Navantia. Sí, evidente. Indudablemente. O sea, la empresa Navantia está muy mal organizada. Vamos a ver. Y entonces, hablábamos al principio, ¿verdad?, de esto que me encantaría tocar un poco. En este momento, ¿cómo está organizada Navantia? Porque yo os decía, es Navantia Ferrol y Fene, por supuesto, Navantia Cádiz, luego tenemos Navantia Madrid. Pero, ¿qué hacen, aparte de cobrar, en Navantia Madrid? Explicar un poco el tema de cómo funcionan las astilleras y lo que decías tú, por ejemplo, que se debía de organizar. Eu penso que Galán explique a situación e eu digo como me gustaría a min que Cuéntame la estuvera. situación, Vamos a ver. Javier. En Ferrol nos partimos de unha organización cando éramos Empresa Nacional Bazán, Sí. continúa cando é Izar e continúa nos inicios de Navantia e alguén entende que hai que cambiar e o fan no momento en que vamos a fabricar un barco que nunca fixemos, que é o flotel de Pemex. Unha organización que deixa a un lado aos máis capacitados, non os que máis galos teñen, sino os máis capacitados, os que sempre estuveron na produción dos barcos, os deixan a un lado, crean un xefe de programa con unha serie de xefaturas que moitos deles, e eu non é por deshonrar, é todo o contrario, pero a cada un o seu, un pode ser moi bon enxeñeiro, pero ao final ti podes estar diseñando planos estando na tua oficina, pero cando che toca pois estar a cargo do diseño e da produción dun buque, pois se non tes esa experiencia, mal vamos, non? Pois estamos con ese tipo de organización que nos, por certo, pero non nós, sino moito mando da actual Navantia Ferrol, pero moitos dicen que isto non pode ser. É dicir, parte do retraso que leva a construción do flotel nos decimos que é debido a esa mala organización. É dicir, non se pode xenerar unha superestructura para algo que non é necesaria. É dicir, eu che pode decir como mandos de armadores, de soldadores, mando intermedio, xente de monturas que ten moito que ver pois, na posta en marcha de motores, etcétera, etcétera, moitos deles se viron desplazados para que outros, en maior medida, estuveran aí dirixindo unha obra que nunca fixeron. E che dou un dato. Creo que para o flotel, o actual director do programa é o terceiro que pasa en pouco tempo.
É algo O que sea, no lo tienen ni claro ellos. No. Ni ellos saben lo que hacen. E o de Madrid, home, eu sempre pensei, independentemente de que fora o presidente do comité de empresa, como propio traballador, non? Que non lle encontro demasiado sentido. ¿Cuánta gente está trabajando en Madrid? Pois eu creo que alrededor de 200, 300 persoas. É dicir, pues, 300 ali hai personas. enxeñeiros, administrativos, toda a xefatura económica, productiva, así como comentábamos antes fora de cámaras, pois de ex-directores, non? Que van separando das direccións das factorías e ao final pois lles buscan un recuncho ali en Madrid para levar outro tipo de traballos. Home, eu non digo que unha parte fundamental das perdas de Navantia teña que ser eso, pero eu creo que teríamos que estar pensando nese futuro diseño dunha nova empresa seguramente con unha arquitectura por arriba totalmente diferente e que fora moito máis alta. Porque lo que hay en este momento evidentemente no funciona, por lo que estás explicando tú, no es operativo. Nos creemos que non e además creemos que temos voces autorizadas e cando digo autorizadas de xente que leva moitos anos producindo en Bazán e ora en Navantia que entenden que este sistema de traballo non Y é o este máis sistema apropiado. ha generado ¿qué número de pérdidas? E aparte deso, eu creo que con este organigrama, incluso, e habendo demasiada súa actividade no estaleiro de Ferrol, estamos vendo como hai unha gran cantidad de subcontratación. E subcontratación que eles o argumentan dicindo que abaratan costes e nos podemos demostrar con cifras de que eso non é certo. E fundamentalmente na construcción deste frota, non? Ti contratas a unha compañía por un precio, pero e tal e como está diseñado, eu vos podo decir que hai operacións do barco que se repiten 3 veces. É dicir, ti colocas un tubo, por exemplo, hoxe, igual o tens que volver a quitar 2 veces para poñelo definitivamente. Porque non se sabe colocar. Non é que non se sabe, a calidad nos a temos o saber, pero que hai un problema con enxeñería e incluso de diseño nos planos que ao final che leva, pero non é o non saber facer, todo o contrario, todo o contrario, é dicir, o que sempre vimos facendo de maneira natural, chega un momento con un organigrama totalmente diferente, con unha enxeñería que nos sobrepasa, porque é certo, estamos en Turquía, estamos en Noruega, estamos en Australia e estamos en Navantia Ferrol e estamos polo mundo adiante. E o cúmulo de enxeñeiros que tíamos en Navantia de antes ha quedado pequeno. E agora, que se está plantexando? De momento en Ferrol non, porque é certo, nós o que queremos é que levantan con nós que posibilidades hai, pero están suplindo con contratacións de ETTs ou con subcontratacións. E esas subcontratacións, eu non vou dar o nombre, pero hai unha delas, unha compañía en Navantia Ferrol, que así é unha demostración de como se abarata costes. É dicir, teñen 18 enxeñeiros contratados, dos cales 13 están con un contrato en prácticas. Esa é a realidade. E isto, alguén que nos este vendo pode decir, coño, está tirando en contra da súa empresa. Todo o contrario. Estou defendendo outra empresa diferente como a que eu vivín cando eu entrei no ano 78. Eu entrei no 78, é certo. Eu conocín a Bazán con todos os defectos e todas as virtudes, pero eu creo que facíamos un traballo reconocido por todo o mundo. E de un tempo a esta parte, pois, hai uns cambios organizativos que, desde o noso punto de vista, están dando o traste co todo o bon facer que veñemos desenvolvendo dende moitos anos atrás. Ramón. Non sei se coincide, Ramón. Sí, Eu te digo as miñas vivenzas na factoría. No, eu coincido totalmente con esa visión, pero, ademais, vamos a ver, eu na miña actividade profesional era profesor da área de economía da empresa na miña escola e tuve que estudiar e prepararme en temas de contabilidade analítica e control de xestión, non? Eu explicaba aos meus alumnos. E hai unha materia que é o control de xestión no que dice que os centros produtivos de un asteleiro teñen que ser ou centros de produción ou centros de gasto. A teoría é que hai que dar importancia aos centros de produción, o departamento técnico é un centro de produción, e de produción de unha determinada información, pero de produción. Pero que hai que intentar minimizar os centros de gasto. O sea, os centros de control, os centros de gasto teñen que existir, pero que teñen que ter o menor peso posible. Bueno, que ocorre, decía Pepa, con Navantia en Madrid? Navantia en Madrid é un centro de gasto. Navantia en Madrid non aporta nada. É un centro de gasto.
E entón, a teoría de costes dice que os centros de gastos temos que intentar minimizar a súa aportación a coste, o seu peso sobre os costes. E, en todo caso, hai que soportar os costes cos centros productivos. Entón, os centros productivos son os centros productivos. E, por lo tanto, estrutura que ten agora a empresa un gran centro en Madrid que aporta gasto, pero que aporta pouco valor. E non é correspondente. Ti, se aportas valor, é lógico que aportes gasto. Claro. Pero se aportas gasto e non aportas valor, non estás operando ben. Eu son partidario. Ademais, hai un problema coa estrutura de Navantia, e é que, ao estar centralizada, non somos capaces de identificar claramente en onde se están producindo as distorsións. É dicir, eu como ciudadano, porque todos os ciudadanos estamos, Navantia é unha empresa pública, en ese sentido nos pertenece a todos os ciudadanos, eu defendo a continuidade de Navantia, é vital para a miña cidade de referencia que é Ferrol, sempre defendín eso, pero eu quero saber en que áreas de actividade de Navantia se están facendo as cousas ben e non se están facendo ben. E como eu, os xestores da empresa. E me imagino que os sindicatos tamén queredes saber eso. Claro. Bueno, que ocorre? Que ao estar moi centralizado en Madrid e ao ter as contras controladas, aí se fai un amasado, un totum revolutum, que hai unha oscuridade que impide ver exactamente que está ocorrendo. E onde está ocorrendo. E eu sempre lle dicía aos meus alumnos, mira, en xestión hai unha cousa, se tes un problema, tens que afrontalo. O que non pode ser escondelo. É dicir, eu sempre digo aos meus alumnos, e é verdade, se eu teño un problema de saúde, quero saber que problema é e que gravedade ten, porque me quero enfrontar a él. Non? Cando unha empresa ten problemas de pérdidas recurrentes durante anos, é un problema. Claro. E ten que enfrontar ese problema. E entonces, non digo que se teñan que eliminar as perdas ao ser unha empresa pública, pero si hai que intentar minimizalas. Efectivamente. Claro. Minimizalas. E entonces, o que hai que facer é, se unha estrutura non funciona, facer unha estrutura. E os centros de gasto, tratar de eliminalos porque non aportan valor e aumentar o peso dos departamentos que aportan valor. Eu creo que en Madrid debería haber unha estrutura mínima, unha estrutura para representar a Navantia, porque é unha empresa pública vinculada ao sector de defensa, con as institucións de defensa e co Estado, debería haber un staff de 8, 10, 15 personas que están recollendo as contas da empresa e tal, e que as están presentando, e unha presidencia, pero eu penso que a capacidade executiva debería estar en cada centro. Cada centro, nós na teoría de costas decimos que cada pau ten que aguantar da súa vela. E iso non é ser insolidario, porque eu algunhas veces teño dito isto e me dicen, é que iso é insolidario. Non, mira, si o centro de Cádiz, Bahía de Cádiz, Puerto Real, perde recurrentemente moitísimo diñeiro, ten que tomarse decisións en Cádiz. E non é solidario dicir que as perdas de Cádiz as aguanto coa actividade de Ferrol. Eso non é solidario, eso non funciona no mundo, non é así. Si hai un problema en Cádiz, hai que resolver ese problema en Cádiz. Eu non digo que haya que eliminar Cádiz, pero hai que resolver un problema. E entón, se Cádiz presentara as súas contas, veríamos os problemas de Cádiz. Se Ferrol presenta as súas contas, temos que discernir que parte das perdas de Ferrol se deben á súa actividade e que parte se deben a que cando hai traballo non se fai ben. Eso tamén hai que discernirlo. Para iso teríamos que ter unha estrutura completa en Ferrol, un cuadro directivo completo en Ferrol, outro en Cádiz, outro en Cartagena, sacar de Madrid eso, que é un centro de gasto, e despois... Pero eso precisamente foi o que se modificou. É dicir, na actualidade, o director e o xefe de persoal non pintan absolutamente nada. Non porque non queran pintar. O sea, se ha potenciado Madrid. Efectivamente. O sea, se ha potenciado Madrid e se ha dejado... Pepa, o centro de compras, o xefe de compras en Ferrol ten que mandar calquer tipo de información para calquer compra a Madrid. E o xefe de compras está en Cartagena. E ti tens que facer, porque non somos partidarios de centralizar as compras porque abarata costes. Non é o mismo que cada factoría compre no seu proveedor, igual hai que buscar un proveedor único para todos, pero eu creo que, o que di Ramón, nos, os sindicatos participamos desa idea, é dicir, a cada un hai que darlle o seu, é dicir, e o director ten que ter o seu peso específico na súa factoría con esa capacidade de mando, que hoxe non a ten, non porque non a queira ter, porque non ten esa posibilidad. Mira, unha cuestión básica, na construcción... No tema da subcontratación xa non. Como ti podes levar as licitacións a Madrid? Se fan aquí e ten que pasar o visto bo de Madrid. Aquí habrá que marcar unhas directrices e a partir de aquí todo o mundo a funcionar, non? Mira, unha cuestión básica na organización
en construción naval no mundo, en Asia, eles dicen que un factor estratégico é ter os subcontratistas moi vinculados á empresa, o sea, que son casi como unha parte da empresa, discuten os contratos coa empresa, é dicir, cando ti vas a contratar en Xapón un barco, non está só o Zosen, o asteleiro, sino que está o que chaman eles as auxiliares, Hakuyu Kiki, que chaman eles, se sentan á mesa de contratación, se sentan, todos saben que programa, cando hai un plan de traballo, todos se poñen a traballar, a alianza coas contratistas locales, cos subcontratistas, é vital para a empresa, incluso nos asteleiros coreanos, cando detectan que teñen unha dificultad en unha área determinada, crean un auxiliar o propio asteleiro, e poñen personal do asteleiro na auxiliar, e nutren de fondos a ese auxiliar para que funcione ben, para que sea eficiente. O sea, porque entenden todos que xogan un xogo cooperativo. É dicir, digo che isto porque ao centralizar en Madrid as contratas, estás empobrecendo a capacidade de contratación local, a relación cos teus contratistas locales, que é unha fortaleza. A relación cos contratistas locales é unha fortaleza. Os contratistas locales son tan importantes para Navantia como a propia Navantia. E hai que tratar moi ben os contratistas locales. Eso non quer dizer regalarlles nada. Hai que discutirles con eles os precios, pero teñen que ser uns aliados. Hai que facer un xogo cooperativo con eles. Ahora, se vai todo a Madrid, en Madrid se lle contrata unha gran compañía como é ACS ou outras, ou Ferrovial, ou Acciona, esos señores cobran unha comisión, veñen aquí e contratan co contratista local e eles se cobraron unha comisión. E se quedan menos diñeiro para o contratista local. Isto é o que está ocurrindo. O sea, se leva a contratación a Madrid, polo camiño se perden unhas comisións que cobran esas grandes compañías, despois o traballo se fai desde aquí, hai que buscar, porque se dice unha presencia local, un aliado local, se busca un aliado local, e se precarizan o contrato, se precarizan as condicións de traballo, etc. Eso está ocurrindo. Que non significa que se abaraten costes. Que non se abaratan porque se perden en comisións. Se perden en comisións esos costes. Eu estou lendo, é dicir, estou lendo porque estou dirixindo unha tesis agora que trata sobre estes temas. Os constructores coreanos e xaponeses dicen que ter alianzas serias e moi estruturadas e moi organizadas con os contratistas locales é vital para eles, absolutamente vital. E cando fan unha definición técnica de un buque, por exemplo, un departamento técnico está facendo todas as auxiliares que teñen que ver con eso, desde o primeiro momento saben como vai ser ese diseño. E poden facer suxerencias. Oye, non fagas eso así, fai isto desta outra maneira porque a mí me ven mellor, xa desde o primeiro momento, no momento de definición xa. E a alianza local, para eso hai que fortalecer a estrutura local. En Madrid, empobrece todo eso. Empobrece ese panorama. Eso é así. Claro, pero esto no es porque sí, o sea, hay una serie de cosas que llevan a que así sean las cosas, porque estamos hablando de, efectivamente, de comisiones, de fortalecer allí, de perjudicar aquí, es que, volvemos a lo que decíamos al principio, retiremos la política de esto es todo lo contrario, le está dando una importancia enorme a lo que son los movimientos políticos al margen de los movimientos empresariales. Sí, Javier Galán comentaba antes. No, es que ahí está, clarísimo. Fora del micro comentábamos o tema de Electroraima e o mantenimiento. Sí. Lo que ha ocurrido, lo que comentabas tú, Javier. Que o comente Javier, porque é un caso de libro. É un caso de libro. Lo que comentabas tú antes. Nos non decimos que haya que darlle ningún contrato a dedo, porque somos contrarios a eso, pero no pliego de licitación do servicio de mantemento de máquinas e grúas do asteleiro, o perdeu as dúas compañías que o tiñan anteriormente, que era Tenman e Electroraima, e a única valoración que valeu para que Ferrovial, a UT Ferrovial e Linco ganara ese foi o tema económico. É dicir, en ningún momento, e foi algo que demandamos, e a continuación vos quero comentar unha cosa, é algo que dentro do Comité de Empresa denunciamos, incluso por videoconferencia, con responsables en Madrid, de que a quen se lle ocurre que en ese pliego de licitación non se teña en conta a parte técnica. Compañeiros e compañeras que levaban máis de 10 anos no asteleiro, pois, por unha determinación de un precio económico, se foron á calle, é certo, ingresaron novos compañeros, que nós non temos nada que decir, pero é eso, nós temos que ver de como fortalecer a empresa, incluso con esas compañías auxiliares que levan moitísimos anos e os seus traballadores traballando con nós. Unha parte importante dese diñeiro leva Ferrovial, por non facer nada, porque ao final busca aliados locales e traballadores locales. Efectivamente. Entonces, este é o tema. Nós vamos máis aló, e hai algunha xente
que di que somos realmente utópicos. E eu ainda creo na utopía, ainda que teño 56 anos e sei que é difícil, pero hai cuestións que a mí me gustaría que en estes momentos faláramos. E é da participación dos sindicatos en este momento en decisiones importantes. Pero non porque o queiramos os sindicatos, sino porque reivindicamos que no noso convenio así van reflexado. E eu creo que as cousas marcharían mellor. Non porque seamos necesarios, non porque seamos máis inteligentes que quen dirixe, pero creo que formamos parte desa estrutura donde nós temos tamén opinión. Despois decidirán os que teñen que decidir, pero en todo caso se nos terá que escuitar, igual que decía Ramón, en Xapón como se escoita as compañías auxiliares. E nos reclamamos dende fai un mes que aos sindicatos se lle teñen que escoitar, porque eu digo, estamos nunha empresa pública que é de todo o mundo, e como empresa pública o presidente ou quen sexa non pode decidir ao libre albedrío como se eles puxeran os cartos, porque ao final vemos os resultados e nos decimos, os máis preocupados ou como mínimo tanto como o presidente e de aí para baixo somos os que vivimos desto e os que levamos moitos anos traballando. E nós as decisións que podamos tomar xa máis van ir en contra da compañía. E por eso reclamamos, e o vamos a seguir facendo. Nós queremos información previa a calquer, e che falo dun caso concreto, os plegos de licitación. É seguro que se os pregos de licitación, antes de mandarlos para Madrid, pasaran polos comités de empresa, seguramente non ocurría o que estaba ocurrindo, porque vos decía o caso concreto de mantemento. Nós lle dixemos a toro pasado, despois de feito o contrato, de que isto non se podía facer así. Isto temos que ter en conta o apartado técnico, pero como non concello ou calquera administración hai unha parte técnica e unha parte económica, e ti lle das unha puntuación, pero a parte técnica era pasa ou non pasa. Ti tiñas que ter entre 80 e 100 puntos. Se ti chegabas a 80, pasabas. E despois ibas ao apartado económico, que era o máis barato. E nos decimos que así non debía de ser. A parte técnica ten que ser moi importante. Imprescindible. Pero non é só o contrato de mantenimiento, isto xa é de máis antigo, é dicir, desde que se fai a nova organización da factoría, grandes paquetes de obras se subcontratan en Madrid, o sea, veñen de Madrid, e Madrid ven a buscar traballadores locales e aliados locales, e en ese vai e ven se queda sempre unha parte importante do diñeiro en forma de comisións para a empresa de Madrid. E iso é un error, hai que fortalecer as alianzas locales. Eu insisto, en Xapón, en Corea, se considera que fortalecer os aliados locales, se fixa ademais todo o contrario, se dice que deben estar en un radio de acción menor de tantos kilómetros do asteleiro. Se fortalece que estén os aliados locales, cos que se ten unha gran confianza, cos que a empresa ten unha gran confianza, e incluso se algún aliado local ten un problema financiero, o soporta a empresa principal. Que como está funcionando neste caso o Departamento de Carenas, o único que ten beneficios. Sí, claro. Isto traballa con aliados locales. Claro, o Departamento de Carenas. Curiosamente, ¿no? Claro. Pero los aliados locales quiere decir que el control está aquí. Al estar aquí en control, tú controlas. Al estar fuera de aquí, ¿quién controla al controlador? Pepa, e tes un aliado de confianza, porque sabes que che cumple. Dice, oye, fulanito, teño que entregar este barco tal día, metes que traballar mañá, tarde, domingo, non sei que. E tes o personal aí para traballar. Porque esa persona non che deixou, te cumpliuche sempre. Me perdonáis un segundo, vamos a publicidad e seguimos. Estamos debatindo.